A Illa da Arousa recuperou todo o seu esplendor na celebración do Día de Defuntos. Tras uns anos condicionados pola pandemia, centos de nenos e nenas da vila botáronse ás rúas para pedir unha esmola polos que xa non están. Unha limosniña para os difuntiños que van alá. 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 A petición dos nenos e nenas é escoitada e reciben por elo un agasallo, na súa maioría doces. Gusanitos, KitKats, besitos, Chupas, chocolates, caramelos, gusanitos, aspitos, galletas, globos e KitKats. Gusanitos, chuches, pulseras, caramelos, bolsas de caramelos, globos, chocolates, moitos gusanitos, magdalenas, KitKats, paquetes, globos, dippers. Estes agasallos son entregados pola veciñanza e por todo tipo de establecementos e asociacións, como pastelerías, restaurantes ou incluso farmacias, a Confraría e a Asociación de Mexilloeiros. 300 boliños, pero xa me quedan nada menos. O día de hoxe con moita ilusión, moito agarimo, os nenos están encantados de vir por aquí. Damos pois material escolar e máis unha frutiña que son mandarinas e a verdade que están encantados os nenos cando veñen a recoller o agasallo. Os nenos e nenas máis pequenos van acompañados polos seus familiares, que ven como se mantén unha tradición de xeración en xeración. Pois moi emocionados porque levaban moito tempo sen pedir. Bueno, ainda co ano pasado algúns nenos saliron, pero bueno, polo COVID botaron un tempo sen sair e tiña moitas ganas, verdad? Genial, é un día estupendo. Para min, polo menos personalmente, o mellor encanta ir con eles a pedir, que eu xa iba cando era pequena, xa fun cos meus fillos, estos son os meus sobriños, encantada, eu encantada. Todas as casas teñen que si caramelos, o que vos dixeron eles, gusanitos, caramelos, de calquer cousiña, vale, para darlle aos críos. E todo o mundo abre as portas, e que ten que ser así, que non se perda. Certo é que as esmolas que se dan agora son moi diferentes ás de antes. Boa, a min era diferente, pois a nós dábanos, pois eu que sei, ao mellor unha libreta, se estaba bella, pois na librería que había, dábannos cartos a familia, espigas, mandarinas, castañas, noces. Dábanme castañas, patatas, fruta. A celebración volveu ser moi abundante este ano. Segundo sinalan algúns veciños, é posible que pola visita de nenos e nenas de fora da illa, algo que dende a vila ven con alegría e con orgullo, xa que iso axuda a manter a súa tradición.